é de xustiza salientar dun xeito superlativo que Delgado Gurriarán foi cultivador no período da República 31-36 dun xénero poético que ninguén cultivaba daquela, a poesía sociolingüística. El facía cantos de tipo matriótico sobre as cousas de Valdeorras, pero ao mesmo tempo era un poeta das causas, da causa de Galicia, estaba preocupado polo porvir do galego, estaba doído polos que falaban o castrapo, estaba doído polos desleigados que desdeñaban a lingua galega, e iso é o que o levou a escribir poemas sociolingüísticos nunha época en que ninguén escribía este xénero literario. Tamén compre ter moi en conta que Delgado Gurriarán fixo poesía sociolingüística non só do 31 ao 36, senón na súa época do exilio, e que aquí na terra, non na diáspora, o único poeta que fixo algo de poesía sociolingüística foi Celso Emilio Ferreiro no ano 1962, naquel celebérrimo poema que se iniciaba co verso Lingua proletaria do meu pobo, que é dun poema que se titula Deitado frente ao mar. Nese momento seguía facendo poesía sociolingüística en México o noso poeta. Hai que chegar ao ano 68 para que Manuel María, Darío Xoán Cabana, Xesús Raba de Paredes, etc., fagan poesía sociolingüística, pero creo que ningún deles bebendo na fonte de Delgado Gurriarán daquela por razóns que xa se teñen explicado moi pouco coñecido entre nós. Recapitulando, Delgado Gurriarán, poeta de musa plural, moi plural, entre as súas musas está a de ser un poeta da causa sociolingüística como ninguén no seu tempo.